aplauso grandísimo a Dani Fernández Carrero. Que tal? Ben, ben. Vas pa aí ou Vou pa aquí. Que dixeron pa aquí? Vale, vale. Dixeron pa aquí. Non, fai o que che mandes. No, Dixeron pa aí, pa aí. eu me puñerei, pero é moi Te poñen aquí? Non, quita. Pero é no, que isto chamase Land Rover o programa, entón é normal é que vai aquí. Cando se chame Landani... Landani non vende. Que tal, como estás? Ben, bueno, depende das semanas, pero imos. Dicía meu pai era un dos tipos máis graciosos que conocín, sábelo perfectamente, porque eu conto sempre. Meu pai era dos tipos máis graciosos que conocín nunca. E nós tiñamos un veciño, que isto conto a veces no teatro, que o pobre naceu coxo. Chamámoslle Zanquiña. Bueno, cariñosamente. Pero nacera coxo, home. E xa tiña 92 anos. E ainda oía meu pai salindo da misa con 92 anos que salira coxo, e vía ouvir meu pai e dicille meu pai: Zanquiña, ainda non che pasou. Pero é que dirmos tú tamén. Sí, eu tamén che digo. No, tú dices teu pai. Tú dirmo moitas veces, sabes? Eu digo che moitas veces, Ainda non che medrou dirme tú algo así, non? Hoxe temos a un tipo, xe fai moita ilusión do invitado que temos hoxe. Sí. Creo que é a segunda vez que ven a Land Rover, non? É a segunda vez que ven. É un fenómeno. Tanto como Tú estuveche con él ahora, un rato. Eu vino de pasada. Pero flipas, o tipo. Sei que así. Anduve mirando internet, sei que así. Estuvera aquí hai un par de anos, viña de xogar a final do Open de Estados Unidos, do Open de tenis de Estados Unidos. E agora volve a estar aquí porque volve de vir, de xogar, xogou a final do Open de Australia de tenis. Ese que ganou Alcaraz, pois el xogou a final en silla de rodas. Temos aquí a un tío moi grande. Temos aquí, ven a pintar a mona Land Rover, Martín de la Puente. No, en serio. Wow. Pero en serio me traes unha toalla do Open de Australia? A ver, aí a usamos para secar a suor, pero aquí é máis para a chuvia, eu creo. Ostras, estou flipando, Esta é encima da final porque ten o nome aquí grabado. Entón é da final. Se chegas á final, pois... O sea, só pon o nome na toalla se chegas á final. Sí, sí. E tú fas como os flipaos os que non andan en silla de rodas, digo que cada pouco van ali a sacar o sudor. A ver, axuda un poquinho, creste bo cando faz, eu creo, axuda un poquinho. Axuda. Sabes, como facía Nadal ou tal, O puta, men. Oye, vexo que tes unha... Xa é a prótese que tuveche sempre. Sí, é a prótese de sempre. E a miña onde está? Tes envidia. Escoita, sabes o que? Mira, que prótesis buena, Que talla zapatos? Pero temos que ir ao zapateiro juntos. Pero que talla zapatos? Fanos desconto, eu creo. Intercambiamos, joder, que talla usas tú? O 45, temos Pues estamos aí, macho, pase dúas pernas así non me vale. Pero vamos vamos, dereito. facemos, tío... Porque tú normalmente andas sin a silla de rodas, andas así. Sí, normalmente estou Vale. coa Pues muleta. a silla de rodas para a competición. Sí, con sí, muletita. sí. Vale. Canto che costou a prótese? Porque estivamente buscando unha prótese non dá... No, non me la han traído. Contache a historia? Non, ningún de nada. Tuvo un accidente, atropellaron, hai anos, quedou sin a perna, e a compañía de seguros, estou contando ben? Sí, de momento sí. A compañía de seguros está zorreando. Bueno, leva 8 anos zorreando. 8 anos zorreando para soltar a pasta para que este tío teña a perna, a prótese que lle corresponde.
Daste cuenta? Que mala pues, pata, Pero ti non- parece non normal. decir o que- Un accidente que o atropellaron a él. Digo, ya a xente pensa que comprar un é por vida, pero a xente que me dixo, son 80.000 euros, pero que che por vida, é cambiar cada 7 anos. Que sea movida, Sí, sea movida, claro. Pero vale 80.000 euros a túa. Vale 80, A sí. túa non vale 80.000 euros. Home, no, hostia, ten máis perna que a min, carajo. Que me dera a mí esa perna preciosa, por mí. Hai boa diferencia. Pero estas pelotas tamén son de ali. As trouxen para o público, se as queren. Non sei se queres abrir. As abrimos se quere. Con pelotas, hacémelo. Con esas xogou Carlos, Estas son as dali do torneo. Sí, son do Open de torneo. Australia. Son como as Esas son Coca-Colas. as cervezas dos Cas que tenistas. xogache tú, cas que xogou Alcaraz. As que xogamos todos aí. As pelotas son as mismas para todas Sí, as categorías, son- non? sí, sí, Homes, sí. mulleres, doble. As mesmas. A mí o que me gusta é o sonido que fai o A lata hilo. de atún, esta. É a unha lata de cerveza atún. dos tenistas. Mira, escoitade, mira. ASMR, sí, señor. Alá vai un dedo. E cando fan os tenistas que sodes unhos flipaos, que están así, espera, que van Sí, a sacar, están así dándolle a volta a ver cal lle gusta máis, este así, e tiran. Eso por que é? É para tocar as bolas, eu creo. Non Bien, é... sí. Justamente. Pero cando estades así, que eu me flipa eso. Están para sacar, están escolle, e tiran unha. Que lle mirades? A ver, vanse desgastando co uso, entón vas a que te gusta máis, hai xente... Pero que che gusta máis por qué? Que lle ves? Non, porque algunhas perden máis pelo, outras quedan un Vaya poquinho por Dios. máis, Pero, cousas... e tú que queres? Que é mellor que teña máis pelo ou menos? Home, eu de pi... Afeita, sí. Estamos falando... Claro, está bien, está bien. Deixo yo moi a huevo, Me gusta moito porque están así, tiran as cuchulerías, non sabes? Están así para Podo sacar. tocalas. E tiran así. Podo tocalas, eu. Déxame tocar unha. Non me dá, bueno. Vai por ustedes, Epa! Bueno, ainda queda outro paquete, non hai caso. E estas, non vos preocupedes, que son para min. Non vos preocupedes. No, ahora repartimos. Bueno, xogache a final dun gran slam. Sí. Do Open de Australia. Non sei se é a primeira vez que xogabas a final de Australia. A primeira vez. É a primeira final de Australia. Xogache unha final. Claro, eu entendo que vos, cando perdedes unha final, hai xente que queda moi jodida. Pero eu 20 este ano, porque o día que perdes a final, despois estás alegre, evidentemente, que xogache a final, pero o día que a perdes, podías estar, pero 20 especialmente feliz. A ver, a realidade é que estaba feliz. Estaba feliz por estar noutra final de individual, pero sí, estaba tamén un pouco... Pois eu vinte ben, de verdade, porque eu sei que el ganou 2 grandes slams en dobles, Sí. Wimbledon e Estados Sí, Unidos, non? sí, sí. E xogache unha final en Estados Unidos individual e esta é a segunda final de Gran Slam. Quen che ganou? Un xaponés. Pero que xaponés, pa que anda? Non abre os ollos e gáname a final, é Señor. increíble. Sempre fai o mesmo. E me encanta o teu sentido de humor, igual que Dani, quer decir, como tomades a vida. Sentido de humor negro. Iba a dicir que os vosos problemas, os vosos ao mellor son máis visibles, pero aquí problemas temos cada un ten os seus, e paso con uns vense máis que outros, pero cada un ten os seus. E ese humor que tú manifestas sempre. Vouche poñer un vídeo que eu non vira, que foi con Rafa Nadal, creo que foi a final, en diciembre, sería? No, pasa así en diciembre. Hai un par de meses. Sí. Con Rafa Nadal estaba dando un premio, ¿no? Y mirad, por favor, qué fenómeno, Óscar, mirad, por favor. Hoy tendrás que actualizar la foto con él y él contigo, porque claro, ha ganado Wimbledon también. Estáis ahí, ¿eh? Sí, estamos ahí. Iba a decir que unos cuantos pasitos más, pero yo voy de lado, así que... Encima eres un cachondo, lo tienes todo. No, yo creo que más allá de los títulos, a mí Rafa me generó una ilusión. Yo creo que si yo consigo pues generar a alguien con una discapacidad, con algún problema,
la mínima parte que que me transmitió a mí a través de sus partidos, yo creo que es la victoria más importante de mi vida. Qué bueno. Qué grande. Oye, meticho o gaza aí. A verdade que parece un gran tipo Nadal, claro, nunca o vi nin estuve con él, pero cada vez que ves na tele, cada vez que ves en algo, sempre dá a sensación de ser un gran tipo. Tú supoño que falarías con él varias ocasións. Sí, Sí. el sempre Rafa vai moito co súa xente, co seu equipo e nos torneos. A verdade é que tampouco queres molestar, el vai moito seu. Co quizás que teño máis relación é con Carlos. Con Carlos Alcaraz. sí que con Alcaraz sí que teño bastante sí, ¿no? sí, un crack, un crack. Tú que xogas ao tenis e sabes desto, que ten ese home que non teñen os demais? É un animal, xoga ben, é o que unha A ti bestia. que é o que te chama a atención de Alcaraz? A min chámame a atención a normalidade co que fai as cousas. Que parece fácil, non? Sí, eu acórdame no US Open, eu preguntelle, Carlos, como estás? Antes da final, era a súa primeira final de Grand Slam. E xogaba por ser o número 1 do mundo, acabar o número 1 do mundo ano. E díxome, no, Martín, estou perfecto, agora vou facer unha sexta como un bo español que soy, e despois un parchís e a xogar. E digo, pero non estás nervioso? Non, eu estou listo para ir a gañar o partido. Tiña... Me está recordando un pouco o que dices ao que dicen de Lamine Yamal, no? Que xogan como facilidade, sin estar moi pendientes, moi nerviosos do que vai pasar. Pois eu pensaba o mesmo ata este ano que estaba a xogar as semifinais con Esberev. Eu tiña a miña taquilla no vestuario ao seu lado. Sempre hablo con él, sempre falo con todo o seu equipo tamén. E díxome, cando acabou o partido, que gañou un partido en 5 sets, 5 horas e 29, e chegou, estaba eu no locker, e díxome, que? Gañaste? Yo, sí, pero como sabes que iba? No, porque estaba aí no partido, estaba vendo as pantallas o seguindo teus resultados. Eu digo, me estás vacilando, non pode ser, se estás xogando con Esberev. Cando estaba xogando a semifinal con Esberev. Te lo prometo que díxome iso, eu estaba, pero cando estás xogando semifinais con Esberev, estabas con calambres, non sabíamos que tiñas, parecía que iba a ter que deixarte a miña cadeira. Estaba pendiente do teu partido. Estaba vendo o meu partido. Bueno, pero dá a impresión, Martín, que a ti a xente quereche moitísimo. Dá a impresión cada vez que vexo imaxes túas nos torneos, ca xente, ahora mismo nese vídeo que vimos a Rafa e tal, dá a sensación de que tú a xente te quere moito. Só quero agora, e levo 2 minutos comigo. Se te quero. É porque imos ir xuntos á zapatería que nos fagan o desconto. No, pero os zapatín... No, que eu tú... No, pero tú levas... No, está ben. ¿por qué? Pero se o dixen antes, eu teño zapatos na casa, os que diles usar. Dolle os zapatos... Pero tú ahora na prótesis levas a zapatilla, ou non? Pero imos os dous así, a mí faltame a esquerda e a dereita, estamos Agarrámonos. Pero tú que facías co outro zapato, que non me acordo? Que fas co O outro? contra zapato deixo nunha caixa guardiño estupendamente. Non sei para qué, porque xa me Pois xa déxame a pudriron mí, 8 carai, anos. déxame a mí. Pero non te conocía daquela, senón claro, xa un camión diles. Pero que eso está mal. Tú tes que, claro, tú tens que conocer a unha persona que lle falta outra perna. Xa puxen por redes Digo, en sociales. serio, comprar No, xa calzado. puxen por redes sociales e non falou nadie. Como que non? No, además que estás sin Facemos un estrenar. chamamento. Non Facemos avisaste. un chamamento. Eu todos... A ti que che falta, Eu que sei. Eu que sei, no. Fíjate, o sea... A dereita, a dereita. Claro, sí, a dereita. Vale. A dereita. Entón un A pé ti a falta dereita. Se hai algunha persoa que nos este vendo que lle falta perna esquerda, Bien. e que seña do número 44. do número 44. No, pero o 44 medio a ti vale, chico. vale. Tú cal levas? Eu 45, pero Bueno, fallo un pouco. Calza bien, cuidado, 45. Na prótesis non che vai Na apretar. prótesis vale calquera. Aí vale, sí, aí vai ser calquera. Na prótesis. Eu, de feito, cando tiña prótese, deixaba o calcetín varios días postos ali. Non, o sea, non vas a andar a quitar o calcetín a prótese, pos unhos blancos, deixo ali. Tú canto tempo tuve a prótesis? Eu- Tuve unha robótica, Claro, por eso lle gusta tanto. A miña é un No, poquinho máis. Sí, tuve. A tú era robótica, A pero... miña era pensaba máis que a min, tiña uns sensores no pé e cando estaba baixando costa abaixo, lía que estaba baixando e frenaba a rodilla. Cando estaba costa arriba, axudaba a dobrala. E tuve unas 7... Hasta que rompeu, que me tirou nunha plaza ali en Orense no medio e medio, e tuve 7 anos, creo 8. Home, peor sería que che roubara.
tampouco, a ver, é que onde vas vender unha cacharra desas? Pola en Wallapop por de acero, que vale 50.000, sabes? Bueno, queda feito o anuncio. Se alguén lle Ei. falta a perna esquerda e é número 44, se poña en contacto con nós. Prometido. Porque compras as zapatillas a medias e vai para un lado e vai para outro, non? Hombre, sí, ostras, faltaba máis. Pa onde vas agora? Pa onde vas? Pois a semana que ven imos a Rotterdam, que temos aí un torneo, e despois voltamos 2 semaniñas e imos a 3 semanas a Estados Unidos, e despois espero pasar un pouquiño aquí na casa, despois imos a Asia. Madre mía, yo, a ver se vou un día ao gimnasio e tú faz 50.000 cosas aí. Estás pensando a ver se vas ao ginasio? Ao ginasio. Deixache manto que xogache ao badminton. Xoguei a badminton, era bastante bo xogador de badminton, ya era de fútbol, non era tan bo, pero porteiro, tiñame. Pero antes de perder a perna con prótesis. No, antes de perder a perna. Antes de perder a perna, Eu agora xogo tamén, pero unha mierda, porque se tiene ali leixos e tampouco fa moita cosa. Hai badminton de silla de rodas? Sí, que hai, eu teño amigo que está, sí. Porque aí será máis complicado, porque o espacio é máis reducido, non? Sí, eu a verdade que non coñezo tanto, pero sí que he visto partidos e moi como para diante, para atrás. Sí, teño pouco respaldo as sillas. Para aficionados. Tú que tal estás? Que tal estás? Quer decir, físicamente, de dolores, de tal? Tú que tal? Se ter dolor. Claro, tú que tal estás? Eu non teño dolor en sí, teño un pouquiño de dolor na cadeira, que tiven bastantes operacións na miña vida, pero a cadeira sí que foi unha das máis complicadas. Ás veces sí que me molesta, pero eu a verdade é que estou bastante ben de dolor. Que envidia, por Dios. Tú tes moito dolor? Tú echas dolor esta semana? A semana pasada, martes, fun a urgencias, porque en vez de un brote moi fuerte, non sabíamos de que era, derivaronme á clínica do dolor, e levo aí con un aparato metido, vaciaron o depósito e meteron un novo. E a correr con eso. Tú sabes que leva integrado no seu corpo un aparato para... Depois deixo tocar, se queres. Que... Como? O aparato? Sí, claro. Vale. Sí. Sí, claro. Un pouco, claro. Non hai problema. O aparato, non? Pero ten Stickers. mellor muleta que ti, eh? No, a dele mellor que de carbono. Esa non pesa. E carbono... Normal que lle se custen gasta tanto todo. as cousas, macho. pues Non pesa nada. Este é mellor? Sí. Así a túa é unha mierda, eh? Estrala, mira. Está tuneada, eso sí, eh? Sí, bueno, sí. Tiña unhas moi bonitas o rei emérito, moi boas. Era sí, con Estará reflectante. igual a... Sí, Verdad? con reflectante e todo. E con pito, tiña para pitar tamén. Os do rei. Facemos tenis e badminton, pero podemos facer esgrima tamén aquí, coas muletas. Ou matar a alguén tamén, bueno, que eso cuidado. Eu tedes un mérito, a verdad, porque mira que tontería me estou acordando agora. Eu tuve moitos esguinces de chaval, e cando tes un esguince, pois mandan andar ca muleta e tal. E eu queixábame sempre das mans, sabes? Que me doían as mans, das mans da muleta, como eran 15 días, que teñas que estar ca muleta. Nin nada. Eu non teño nada de momento. Levo 21 anos con elas, fixen rutas moi largas de 20 e pico kilómetros, e nunca fixuranse armados por o medio, rachan como por abaixo, pero se ti xa estás por desguace, pero estás xa recuperado, sabes? Pois me alegro que esteñas ben de dolor, porque eu sempre me preocupo moito por Dani, porque tengo dolores terribles, e estar fuerte. Hombre, temos que estar, loco. Ya, Se non dame caña ao xaponés, dame caña a todos. E por que che ganou o japonés? No, di a verdade. Digo, que pensas? Gañei o primeiro set, eu aí comezaba a pensar que podía ser. O segundo, pois, perdino bastante rápido, comezou a chover e cambiáranos de pista a unha cuberta que xa no peloteo eu veía que o xaponés estaba pegando máis forte, estaba un pouco incómodo. No terceiro set eu baixei moito a porcentaxe do meu servicio, e ele gustalle moito restar, fíxome un cromo. Foi mérito del tamén, non? A verdade é que é un gran campeón, xa gañou bastantes Grand Slams, pero bueno, que se non ven o ano que ven tampouco pasa nada. Eso digo. Un aplauso para Eva Iglesias e Roy Méndez. Xa pensastes que non salía, Qué non? susto, estábamos aí quentando. Estábamos aí falando e de repente Roy Méndez e Eva Iglesias, Dios mío. É o mantel de Galicia Noticias. Teño que xastes a de Dani. Espera un momento. Sí, a ti te queres tamén. Non poña a toalla. Sí, tú No, poñera. Dille que se ten que levantar igual, sí. que É que de vez en Que tal, cando... Martín?
De vez en cando, Martín e Dani, sobre todo Martín, Dani Martín. de vez en Non, é Mari Fernández. De vez en cando facemos aquí nesta mesa, tú ves que parece unha mesa de unha casa normal, hai para comer, se queredes. Facemos o que chamamos a mesa do Galicia, que son como con noticias que poderían ser do Galicia Noticias, que é cando entra un cocho na leira de millo ou cousa desas, e traemos vídeos. Hoxe traemos un vídeo que non é que entrara un cocho no millo. Entrou Carlos Baute na Praza do Obradoiro. Cuidado. Son cousas distintas, igual o vistes, mirade Carlos Baute estes días aproveitando unha raiola de sol na Praza do Obradoiro. Aproveitou unha raiola de sol. Unha raiola. Non te non dixo unha raiola? Para non dixo unha raiola? Cando non chove. Raiola No, para min raiola é cando para un pouco de chover. Houve unha raiola. A min soname outra cousa, raiola. A mí tamén. Tamén, sí. No, eso no. Tú que música escoitas? Reggaetón. No, depende do momento, Pero escoitarás ali entre antro xogar ou tal. Sí, antes de xogar somos moito de Carlos música. Alcaraz sempre está cos cascos antes de xogar. Sempre está Que bailando. E co parchís tamén. E para min escoita bastante reggaetón, non lle preguntei. O mellor teño que empezar a escoitar reggaetón. A min actívame ahora. Sí, eu creo que vou reggaetón. De feito, Carlos Baute, creemos que a canción que estaba bailando realmente era esta. Creemos, ¿Yo qué? Conócelas. Conoces Nueva Niña Orquesta? Son famosas en todo o mundo. Encantan. En Australia seguro que as conocen tamén. Sí, toda a xente, os Non queda canguros. ben a catedral con Carlos Bauta, non lle pega. É difícil facer eso, No, claro, sí. Bailar, hai que ser carismático. Ostras, Cuidado. poñete aí a bailar diante da xente. Iso Estaba pensei, chovendo, non porque había tú xa nadie, bailar no medio do Obradoiro, Sí. pero claro, pasa xente por ali. Claro. Bueno, A pero ver, xa din a Carlos Bauti. Sí, si eres Carlos Baite. A mí dame, por exemplo, Carlos Baite. a mí dame, por exemplo, vergonza a veces, eu que sei, gravar con móvil algo na calle que pase xente. Gravarte a ti, dis. Eu nunca o fago porque me dá vergonza. A mí dame vergonza. Sí. Ah, gravarte a ti. Ou Claro, facer eu, hola, estamos Hola, aquí. amigos, que tal? Xa. No, Pois eu fago, sin problema nenhum. Sí. Así E sin que máis. dices? É tontería, seguro, porque os meus audios, cuidado, son a Jordi. en Australia choveu entonces o qué? Non. Chove só aquí. Tú canto tempo estuveche en Australia? Un mes. Un mes, que leva agora este chovendo. último mes. Ese mes que estuveche en Australia, aquí non caeu unha gota. No? Ya che contaron, non? Ya che contaron, non? Temos algo en común, logo te conto, acabo de caer. Fixo moito calor. Moito calor. Moito calor, canto dices de calor? 60 grados. 40, 42. Que dices? Sí. Ocha, lle ven. Como teño este moreno non é da choiva, é da Australia. Chegache a xogar con 40 grados? Xogar aquí. Agora estamos bastante finolis. Como vas xogar? Eso é imposible. Estamos bastante finolis os tenistas que puxeronnos unha norma que se está moi difícil coa calor, Paras. paramos. Home, Igual derriten as rodas. eso é para... Box pedimos. Pois aí, non? aquí choveu, pero mirade, choveu tanto, pero había xente que iba a facer deporte igual, pero mirade para aquí, mirade estes dous ciclistas, dicen, bueno, hai un charco, non? Hai un charco. Bueno, claro, non pasa nada. Non pasa nada, vamos lle dando. Pero siguen. Son peligrosos. Deixa van. Claro, unha vez que se meteron, unha vez que te metes, tens que ir para diante. Eu creo que a culpa queda adiante, porque adiante metes o atrás de home, se vai non vou ireu. Claro, casi o Titanic. Casi. Outro lado, creo. Claro. Claro, pero unha vez que che dá como Sí, sobre o que vai detrás ten que seguir o que vai Claro, diante. sempre. Sí, pero o que vai O diante. rebufo. Tú que deporte che gusta máis, aparte do tenis? Que faz? Son moi futbolero. El futbolero? De que equipo? Nada, esta Sí, pregunta non non digas nada porque é peor. Gusta Aquí todo o dices Cuidado, calquera... Carlos. Bueno, do Celta xa entendemos que eres do Celta, hombre, porque pero son, non quero- son os teus, non? Sí, Da casa, sí, sí. claro que sí, sí. Coídame moito. Vai ben o Celta, moi guapo. Alguén dos que está na mesa nunca veu unha vaca diante? Diante quer decir enfrente. Ya, a 2 centímetros vina. Sí. Boa, nome.
Vaca, sí. Unha vaca, ver unha vaca diante de ti. Sabes, sí? Sí. Eu creo que sí, Mirándote aí en plan... Sí, vin vacas, Porque vin tú eres de ciudad, elefantes, tú non eres de aldea. Xa, pero... vin cocodrilos. O sea... Pero bicho unha vaca diante Sí, de sí. ti. A ver, canto é diante? Diante... Diante de ti. casi Tú bicho unha morreando, vaca sí, diante. Eu muxía as vacas. Que va, e donde? Na de miña abuela. Que veo moi... Tu abuela tiña vacas? Miña abuela tiña vacas. Ostras. Eu ali treque, dábaseme genial. Pero tes ido cas vacas, a lindar as vacas, andar. No, eso no, non me deixaban, pero E sí. tú, Roy? A mí un día un veciño fíxome cateta e botoume aí... Cateta da vaca. Claro, sí, claro. Teto, é teto. No. No, porque é teto, no. Ah, o teto, sí. É teto. No, o teto tamén é No, outra é cousa. teto. Como teto? É o teto. Pero é o teto. A ubre é o conxunto. Ubre. Ah, pois si colleu un teto e fixome así e fixo... Que querería o veciño? Xa, Sí, sí. Tú, Dani? Eu ainda tomei leite de vaca, o sea, tomei de vacadora. Pero biches, diante de ti. Sí, a ver, sí, que nós tiñamos aí debaixo da abuela un par de vacas e leite, había que fervelo, non sei, quitarlle a nata e pa diante. Eso é, eso é. Pois, Non son tan maiores, tampouco que pasa? Que si nunca bicho unha vaca na túa vida, podeche pasar o que lle pasou a este ciclista, mirad. Iba na bicicleta tranquilamente. Entón está a vaca gira, el colle medo. Asistouse. Tra. Aparte leva os escalapiés. A ver, ten certa explicación porque leva unhas zapatillas Correcto. que van enganchadas aos pedales, entón non puido... Pero por que se asustou? Quen? Por que nunca vira unha vaca pensou que lle iba a atacar? Oye, pero a vaca, non, e non fan nada as vacas. No, en principio non, se non llevas tocar os tetos. Que van a facer as Joder, vacas? atacar, non? As vacas? Pero pensas que é un jabalí? Ou que No, joder, pero se se sinta amenazada. Unha vaca non ataca nunca. Eu nunca vi. Pero será como... será, habrá tipos e tipos. vaca Como, lobo. como seres humanos. Eu nunca vi unha vaca atacar, Eu tampouco, A min contaronme cousas. No, pero sí, houve un programa, unha que se chamaba Fresita, que tamén casi morreu por Vale, outra cousa. Quen vai á misa dos que está aquí? Quen vai á misa todos os domingos? Que levanta a man? Eu só vou funerales. Solo funerales, non vou a nada. Para alegría. Por Dios, tamén. Iría máis xente á misa se todos os curas foran tan modernos como a este. Mirad para aquí. Y era un domingo en la tarde, fui al coche de choque. No, pero ahora porque lle metimos a coña da música. Pero poñedo original, que le está dando sermón? No, carricoche, É fácil, Mira, poñedo. equilibrio. Cuando Moisés sube al Sinaí, va tambaleando como nosotros muchas veces. Pero allí en la cima recibe la palabra que da dirección al pueblo. No fue él quien eligió hablar con Dios. Ai, o tes. Tío falándolo. Hai que fichalo, hai que fichalo. Podería haber tenis con eso. Non. Por que non? Non. Isto fai nas iglesias que temos nós en Cartillo, que son pedrolos cunhas xuntas enormes ou lápidas e matas. E moi lisiño. Pero tú probaches ese chismo alguna vez? É moi difícil. Sí, é moi complejo. Tens que ter un punto gravitacional moi baixo. Pois eu non provei por eso. Tens que ter o punto gravitatorio moi baixo. Ir agachado. E Se non, que se non caes. che den aire cun teto na cara. Tens que ter moito cuidado. Nos para probarlo estamos difíciles, para probarlo. Entón Temos que ir vamos, os dous en No, mellor que a prótese pode subirte e manejar. Sí, no? a prótese sí, pero teño Eu menos subo un matí, sensibilidad. e xa está. Subimos os dous. Se che aparece un día, traémolo aquí e probádelo. E rímonos todos. Sí, menos nós todos. E damos o sermón tamén. Unha cousa, temos que acabar o programa. Me encanta que veñas, porque eres un crack, eres un deportista espectacular. Pero sobre todo a mí sempre parece moi inspirador. E a mí me gusta moito, creo que necesitamos xente que nos inspire, que nos axude cada día, non a xogar finales de Gran Slam, pero todos necesitamos levantarnos, intentar ir ao gimnasio, intentar ser o mellor posible. Necesitamos xente que nos inspire. E tú eres unhas... Dani tamén. Pero tú eres unha desas personas, o sea que moitas gracias, de verdade. Gracias.